O cotián de Pontevedra e do seu rueiro pasado polo filtro artístico de 3 ilustradoras e a proposta de Pontevedra debuxada. Que dicir que eu agardo que esta iniciativa teña continuidade, que poidamos seguir repensando, revisitando e retraballando a cidade dende diferentes ópticas, porque ao fin e ao cabo eu creo que Pontevedra debuxada é unha foto do diferente que é a nosa cidade dependendo dos ollos cos que as miremos. As encargadas de dar a súa particular visión da cidade son Paula Cheser, Aida Alonso e Natalia Umpierrez, lugares, establecementos e mesmo veciños de Pontevedra recoñecidos por todos teñen o seu oco nestes rueiros artísticos. Eu quería facer unha mestura entre mapa e cómic. Sabía perfectamente do que quería contar. Eu nos meus tebeos falo moito de min porque é o que máis coñezo, o que máis doado se me resulta. E claro, agora de falar da cidade onde crecín, onde me criei toda a vida, pois tiña que falar da miña familia, tiña que falar dos establecementos que foron importantes para mí. Teño como un vínculo moi afectivo tamén con esta cidade, por todas as experiencias que tiven aquí. E todo iso o quixen plasmar neste plano. Optei por contar diferentes lugares que para min teñen algo especial desde outra mirada, contar outra historia. Pareceme moi interesante que cada unha va a contar unha historia persoal, non? Unha visión persoal, e iso é moi interesante. Quería facer como unha vista panorámica da cidade. Iso conlevou certas dificultades para que se entendese ben o espazo, porque claro, tiña que xogar moi ben coas perspectivas, coas proporcións, que se entendesen os edificios. Propostas ben diferentes que recollen as súas vivencias, as súas olladas e o estilo que caracteriza a obra de cada autora. Pezas que nacen da intelixencia humana, que tamén quixeron reivindicar fronte á IA. Agradecese moito que nestes tempos de intelixencia artificial se opte por man humana, intelixencia humana, como quen di, e alma. Bueno, pois que se aposte por cousas feitas por humanos, dende o corazón de humano, a mirada de humano e as mans, as reflexións dun humano, me parece que lle dá moito valor a esta cidade. Estes rueiros e o seu proceso creativo poderán verse na exposición que se abrirá o 5 de marzo na Casa das Campas. Unha mostra que tamén recompilará o resultado dos obradoiros que as ilustradoras realizaron coa cativada da cidade, guiándoa para crear as súas propias pezas.